Hoxe Rubén Arroxo vai presentar a súa candidatura para as eleccións municipais de 2019. Sabedes que Rubén é actualmente xa o portavoz municipal no Concello de Lugo. Dende logo, boa parte da militancia do BNG, e dende logo os aquí presentes, consideramos que o actual grupo municipal está facendo un grandísimo labor político. Se algo aporta Rubén, e para nós é moi importante, é ilusión, ganas, enerxía, compañeirismo, empatía. Crear o verdadeiro proxecto que Lugo precisa. Durante estes anos, pois se algo está na opinión da maioría da xente é que estamos nun concello que está totalmente paralizado por un partido socialista que vai totalmente sen rumbo e por un partido popular que ven castigando a Lugo dende as diferentes institucións, como é o caso da Xunta de Galiza ou do propio goberno do Estado. Un partido popular que ademais lembremos que é o primeiro partido da historia condenado por corrupción. Ante esa situación, pois dende logo o BNG é a única alternativa que ten o Concello de Lugo e por iso nas vindeiras eleccións do ano que ven pois vamos a aspirar todo. Vamos a aspirar absolutamente a todo porque sabemos que ali onde goberna o BNG, nos concellos nos que goberna o BNG, está pois dende logo a levar unha transformación para os concellos positiva, pensando nos veciños e veciñas e pensando tamén nos proxectos de futuro. Nós dende logo imos a comezar a traballar dentro do día 1, tal e como estamos a facer agora mesmo, xa a día de hoxe, dentro do grupo municipal, porque creemos neste Lugo e que queremos pois un Lugo que teña futuro. Dende logo, o que hai que apostar é por un Lugo que funcione realmente e aí o que vamos facer é ese proxecto, esa candidatura que dende logo será un mellor equipo para poderlo levar adiante.